O proxecto de rehabilitación das casas modernistas da Illa de Arousá cada vez está máis preto de ser en unha realidade. O vindeiro luns vaise convocar a mesa de contratación que se encargue de escoller a empresa que asuma eses traballos. Hai 5 empresas, 3 en solitario e 2 en UT, que aspiran a facerse con este proxecto estrela desta legislatura na localidade insular. A partir de agora, o luns día 16, teremos a convocatoria da mesa de contratación para a apertura dos sobres B de documentación administrativa, os sobres A de cuestións técnicas, que se remitirá este último sobre a organismo externo de valoración. Unha vez rematada esa análise, habería que convocar de novo a mesa de contratación para converter en definitiva a adxudicación provisional. Esa proposta deberá ser ratificada despois polo pleno da corporación. Habrá que convocar despois da proposta que non é definitiva, hai que trasladarla ao pleno para que a convirta en definitiva. Habrá que convocar un extraordinario hora. Coidamos que vamos a agotar o mes de xullo entre estes trámites e será a finales deste mes de xullo. Así que os traballos comezarían no mes de agosto. O rexedor insular celebra que despois de tantos atrancos o proxecto este a piques de materializarse. Xa vai encamiñado, parece que, agora xa son os últimos procedementos administrativos, que é a contratación da propia empresa, e despois xa é a propia obra, non, que se irá por certificacións, como sempre ocorre na obra pública, tamén, sobre todo cando é subvencionada por outras administracións, o proceso normal de construcción e de realización das obras. O proxecto de transformación das casas en espazos culturais ten un orzamento de máis de 2.600.000 euros.